Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe temos unha rutina chea de enerxía intensa e curta. Lembra, ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Moi ben, un día máis estamos aquí en Pulso Activo, ben acompañado como sempre. Que tal estades? Ben. E vos na casa? Os snacks de movimento, pois son pequenas doses de actividade física que facemos ao longo do día, na casa, no traballo e demais. Non fai falta ni ir ao gimnasio, nin cambiar de roupa, nin nada. Por exemplo, en vez de aparcar diante da casa, pois aparca medio kilómetro. En vez de subir polo ascensor, subes polas escaleiras. Se vou a recoller algo do chan, tanto podo facer un agachamento para collelo ou podo facer un estiramento para recollelo. Cando estás a falar por teléfono, en vez de estar repachigada no sofá, pois andas polo pasillo para arriba, pasillo para baixo, pasillo para arriba, pasillo para baixo. Vai a mellorar a circulación, imos a traballar o tema do metabolismo e imos a regular o azúcar no corpo. Polo tanto, o importante é moverse un pouco cada día. Pequenos xestos, grandes efectos. Imos a comezar como a sempre, cheos de enerxía, imos empezar sempre con mobilidade articular, imos aí hacia un lado co pescozo, hacia outro, suave, movimentos lixeiros, imos aí, eso, acercando a orella ao ombreiro, moi suave, vale? Cambiamos no centro, paramos e imos aí cos brazos, abrindo, dibuixando círculos. Como están esos corpiños? Ben. O saír Cambiamos. voltamos. Como, Estrella? Cando saíamos, agora, Sí. despois de facer o programa, voltamos ás termas. Ah, cara, gustouche, Home, estar ali morniña, Imos as perniñas aí abrindo. A min pareceme ben que como non puiden ir outro día, pareceme xeñal. As termas están moi ben, sobre todo no inverno. Eu teño que dicir que cambiamos unha vez no verán e paseino bastante mal, a verdad. Pero bueno, para relaxar o corpiño, iso ben tamén, Cambiamos de perna, abrindo. E bueno, unha preguntiña. E vos sodes hacia dentro, sodes de monte ou de playa? Eu de montaña. Uf, eu combinado. Eu tamén. Xuntamos as Eu pernas. combinado tamén. Pois onde se poñe unha boa piscina no medio da montaña en verán. Unha piscina na montaña? Sí. Ui, pois eu son Xa máis un pouco máis unhas- complicado. ou unhas Xa unhas pozas. unhas pozas, sí. Unhas podas e unha piscina. Imos cos pulsos hacia dentro. Ben, e imos a empezar co quecemento e o que imos a necesitar é unha colchoneta, vale? Sí, eu son bastante de pasear. E, de feito, vou ao supermercado que me queda máis lonxe da casa. Nos camiñamos moito por hospital e si que se vou sin silla e sin todo, e a veces está con silla, baixo polas escaleiras. E subo polas escaleiras. No, a verdade é que non fago nada. Eu, se podo ir no ascensor, vou. Se podo coller o coche, tamén o fago. Pero xa me dedico a miña oriña e media no xinasio e chégame. Moi ben, unha vez que xa collemos a colchoneta, preparámonos para empezar a clase. O que imos a facer, nos acostamos boca arriba, imos a levar aí a cadeira, pés separados en chula das cadeiras, imos levar glúteos arriba, apretamos e subimos 30 segundiños aí, controlando o exercicio, apreto glúteos e subo e apoio toda a zona lumbar, imos apoiando vértebras e imos alá, activando o corpiño pouco a pouco, eso apretando, levando o ombligo hacia dentro. Este exercicio que xa dominamos, xa fixemos máis ocasións. Eso Este pasou Últimos segundos. da parte principal o quecemento xa, Sí, porque hai veces que podemos utilizalo eso para empezar a clase de hoxe. Eu fago moitas cousas porque xa diariamente estou bailando ou facendo, pero sí que é verdade que, por exemplo, quizáis teño moi en conta cando collo algo, unha bolsa con peso, como estou facendo agachamento e a espalda, e tamén teño que recoñecer que, xa dixen en algunha ocasión, a flexibilidade facilítate a vida en xeral, é moito máis doado calquera cousa, calquer movimento, e eu sí que recoñezo que tiro moito dela para a miña vida cotiá. Ben, primeiro exercicio, abdominais, vale, de toda a vida, cruncho.
xuntamos, acercamos os talóns aos glúteos, colocamos as mans detrás na cabeza, manteño unha posición cómoda aí, collo aire e solto, flexionar hacia diante. Sin tirar do pescozo, collemos aire atrás e soltamos cara adiante. Cando vamos cara adiante, levamos o ombligo forte hacia dentro. Van 5. Os cóbados ben abertos. Cabeza apoiada. Zona cervical relaxada. 2 máis. E unha última. Moi ben. Imos a golpear aí uns segundiños e imos a repetir este exercicio outra vez, vale? De repeticións. Collemos aire. Volvemos a colocar. E imos alá, vale? Repetimos, vale, chicos? Collemos aire, soltamos diante. Eso é. Activando a zona do core. Imos alá. Eso. Hoxe imos acabar a clase cos abdominais de Cristiano Ronaldo, verdad, Estrella? Sí, nas termas. O cu da Kardashian outro día Ai, que me gusta o meu. e os abdominais de Cristiano Ronaldo. E creo que queda unha última. Moi ben, relaxamos. Sí que vin a moda de andar nunha cinta mentras traballas. Eu penso que mellor é poñerte a estudar, a traballar o que sea e despois dedicarlle unha hora de exercicio ben e intensa e non andar traballando e andando e facendo as dúas cousas á vez. E ora imos a facer un exercicio que chamamos nos o bicho morto, vale? O que facemos ahora é o seguinte. Imos a elevar as pernas flexionadas 90 grados. Imos a elevar tamén os brazos, separamos os ombreiros do chan. Ben, e aquí o que imos a facer un exercicio de coordinación, de acordo? O que fago é levo brazo dereito e perna extendida, esquerda. Estendo e cambio ao lado e ao outro, importante, vale? Manteño a zona lumbar completamente apoiada. Podemos mirar hacia o ombligo e se nos molesta as cervicais, ca cabeza apoiada. Estendo, levo hacia atrás, sempre cos brazos extendidos e as pernas flexiono ao recollerse. Estendo, eso é. Manteño aí sempre apoiando zona lumbar. Esa, traballamos esa coordinación. Xusto que mellor se me dá. Últimos segundiños, imos a facer unha máis con cada perna. E última. Moi ben, recollemos. Eso é. Ben, a clase está ben, pouco a pouco a tope e mellorando. O bicho morto a mí faime moita gracia, porque ademais de lembrarme a canción da cucaracha, claro, imagino nos asitos, patas para arriba. Pero digo, que lle pon o nome aos exercicios? O bicho morto. Para estar o bicho morto moito se movía. Porque un difunto ten que estar parado, non? Volvemos a colocarnos na mesma posición. Collemos e imos a comezar ca perna dereita e o brazo esquerdo, vale? Collo aire e imos. Epa. Eso é. Manteño a zona lumbar ben apoiada. Cada un ao seu ritmo. Traballando esa zona abdominal, esa lumbar, as pernas, é un exercicio moi completo. Os brazos. Eso é. Xa perdín a conta, cantas van? 9. Decídeme a verdad. Agora 10. Pois a verdade é que Vale. agora non estaba contando. Unha última, veña, unha última de propina. Moi ben, recollemos e relaxo. Isto de falar, ir contando é complicado, eh? Perdes a conta. Home, e vos contentos, verdad? Que sempre vos comedes algunha.
moi concentrada, conseguín facer un bicho morto bastante decente. Eu pensaba que xa habíamos acabado e resulta que quedaba unha ou dúas. E dixen, bueno, pues para unha ou dúas tamén xa non fago nada, que é o mesmo. Penso que non fallei ningunha, salvo cando empezou a recontar, que dixen, bueno, xa estuvo ben, xa non sei por onde arrancar, xa o deixamos aquí. E agora o que imos a facer é traballar sobre toda a zona dos oblicuos, imos a apoiar os pés, os talóns cerca dos glúteos, imos a separar a parte superior da espalda. Se teño problemas cervicais tamén o podo facer ca cabeza apoiada e simplemente flexionar a un lado e a outro, acercando as mans os nocellos, vale? Collemos aire no inicio, no centro e bon, brazo dereito, o pé dereito e esquerdo, vale? Imos aí, eso é. Manteño a zona lumbar ben apoiada e vamos 10 veces a cada lado. Van 6 a cada lado, 7, 8, 9 e 10. Ben, relaxo atrás, golpeo uns segundiños, últimos segundos, preparámonos de novo, estendo brazos e imos cara a dereita, va. 1, 2, eso é. Moi ben. Genial, estámoslo facendo de maravilla. E na casa seguro que tamén, Esa respiración, activando o core. 9 e 10. Moi ben, relaxo. Xa imos notando, verdad? E como vai traballando os abdominais. Imos a acabar aí duros como pedras. Pois Silvia deume a noraboa de que vou mellorando e a verdade é que agradezo que se vexa, porque eu estou me esforzando realmente. Sí. Noemi empezou moi mal, casi morrendo, pero teño que decir que ahora xa está a tope, xa está casi na élite. Eu creo que estamos evolucionando todos, estamos mellorando todos, Noemi a coordinación, Estrella o equilibrio. Que sí, que estou asombrada de mí mesma, mira. Oh, cantada da vida. E Anxo, verdade que está xa nunha boa forma física, pero notase como tamén aguanta máis. E eu tamén o noto, así que creo que un parabéns para todos. E agora imos a facer un exercicio onde imos a traballar tamén a zona abdominal, pero sobre todo a parte inferior, de acordo? O que imos a facer é estendo as pernas e aquí o que vou a facer é vou baixando, mantendo a zona lumbar apoiada, cando vexo que me vai a despegar, elevo. E solto aire. Collemos. Eso é. Podemos apoiar a cabeza e, se non, miramos hacia o ombligo, activando aí toda a musculatura. Van 4. Zona lumbar ben apoiada. Eso é moi ben. Estrella, pernas flexionadas. Van 6. 7. Van 8. Van 9. E 10. Recollo e relaxamos. Como vamos? Ben, Ben, así me gusta. Eso é, progresando pouquiño a pouco. Relaxo uns segundos e imos a cambiar de posición, vale? Cambiamos ahora a orientación dos círculos, imos a traballar agora boca abaixo, unha posición, un exercicio que xa coñecedes, que ven sendo a táboa, vale? E imos a facer 30 segundiños. Estamos preparados? veña. Pois veña, cambiamos de posición. Imos alá, 30 segundos. Podémoslo facer cas mans apoiadas ou cos antebrazos, de acordo? Ímolo a facer cas mans, neste caso, brazos completamente estendidos, tendemos pernas, vixiamos a pelvis e comezamos a contar, preparados, arriba. Eso é, vixio SQ, Estrella baixa un pouquiño, aí, estende, eso é. Así, tira Aí, aí apretamos ben, ese ombligo hacia adentro, facemos ben a respiración, solto. Veña, que se va a mitad de fora. Ánimo. 30 segundos deste exercicio equivalía a canto? Un minuto, non 30 segundos. 3, 2, 1, vale. E levamos o cuño hacia atrás. Aquí é onde se comproba que o tempo relativo, vale?
30 segundos para outras cousas non é nada, e nesto pois é bastante. Ahora, imos a volver á posición na que estábamos, imos a facer que ven sendo unha alternativa ao escalador normal, os imos a levar o xeonllo dereito ao pulso esquerdo e viceversa, vale? Entón, imos a empezar ca perna dereita, collemos aire e fago un xiro aí de cadeira e bon a un lado e outro, mantendo sempre a posición de táboa, vixando esa pelvis e bon a un lado e a outro, acerco o xeonllo o pulso contrario. Eso é. Moi ben, sí señor. Ánimo, eso. Imos ir unha vez máis. E última. Moi ben, relaxamos. Relaxo atrás. E xa solo nos queda un exercicio, vale? Estamos preparados, verdad? Ben, o seguinte exercicio, mentre eles se relaxan, é o Superman en estático. Recordade, en cuadrupedia, imos a manter 30 segundiños, brazo dereito e perna esquerda. Manteño aí en línea recta, aguantamos aquí 30, cambiamos e facemos co outro brazo, vale? Co outra perna. Estamos? Estamos. E vos na casa estades listos? Pois veña, que xa estamos acabando, imos alá. Comezamos co brazo dereito, perna esquerda. Manteño aí a posición, espalda recta, dibuixamos eso, unha liña recta entre a man, a espalda, o cu e o pé. Aguanto aí, facendo a respiración. Eso é. Activando o glúteo. Últimos segundiños. 3, 2, 1. Moi ben. Estamos preparados para cambiar? Imos alá, xa sin descanso, aquí a tope. Cambiamos e manteño posición. Aí estamos. Miramos cara a man. Ombligo hacia adentro. Activando ben ese glúteo. Perna ben extendida, brazo ben extendido, altura do ombreiro, xa vamos pola metade, eso é, ánimo. Estamos acabando, ánimo, 5, 4, 3, 2, 1, perfecto, relaxamos atrás, moi ben, moi bo traballo, relaxo uns segundiños aí, imos a levar ahora o xeonllo dereito cara adiante. A perna de atrás queda extendida, abrimos peito, levamos o cu hacia a colchoneta, abrimos aí. Espera. Sí, o xeonllo, eso é, aí, moi ben. Abrimos, notamos aí o traballo no glúteo, xa pasamos tiramentos. Bueno, que tal a clase? Ben. Ben, verdad? Moi ben. Así me gusta. Con positividade, importante, cambiamos, xa estamos collendo hábitos, isto xa, o que nos costaba moito al principio, ahora xa chicle, verdad? Ahora xa parece que lle estás máis Xa lle collemos aí confianza. o trancanillo, xa lle collemos. Tamén imos notando mellor na condición física. Estamos pouquiño a pouco progresando, cada un ao seu ritmo. Moi ben, agora imos a levar as pernas de novo hacia atrás, imos a separar a pelvis do chan, levando eso, arqueando aí a espalda un poquinho hacia atrás, tirando a zona abdominal, do reto abdominal, aí. Aguanto aí. Uns segundos, abrindo ben o peito. Moi ben. E ímonos a sentar agora, xa aproveitamos. Sentámonos. Abrimos as pernas, collemos aire e soltamos cara adiante. Mantemos aí onde cheguemos sin forzar. Aguanto aí. Estiramos aí zona lumbar, a zona dos isquios. Mantemos. Últimos segundiños. Imos a xuntar agora os pés no centro. Imos a coller outra vez aire. E soltamos cara adiante, eso é. Mantemos aí. Tira. Eu tampouco vou máis.
moi ben, despaciño imos colocándonos de pé. Moi bo traballo, xente. Moitísimas gracias por estar aí un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Lembra manter o corpo en movimento todos os días, aínda que sexa un pouquiño, vale? Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí, señor. Veña, as Sí, termas. señor.